Esta mañá presentábase no Concello a quinta edición do Festival Nacional de Música e Baile Tradicional Taume entre Folclores, que terá lugar este vindeiro sábado 25 de xuño. A actividade arrancará ás 9:30 da noite na Praza do Concello. Actuarán a Asociación Cultural Nos de Sobradelo de Vilagarcía, o grupo folclórico Los Chachipés del Escorial en Madrid e o grupo anfitrión Taume. Pois é un festival no que queremos plasmar pois tanto o folclore que se fai aquí en Galiza como tamén o folclore que se fai pois no resto da península. Pois para representar aquí en Galiza pois estaremos nós, o grupo de baile e música tradicional Taume, estará o grupo Nos de Sobradelo de Vilagarcía. De fora de Galiza pois este ano pois vai vir Los Chachipés del Escorial. Para nós, dende logo, pois é unha honra retomar o que ven sendo Entre Folclores, que era pois sempre un dos platos fortes deste xuño da cultura e das artes, non? Tivemos este sábado o festival de Taume de fin de curso dos nenos pequenos, e a verdade é que o traballo que se fai dende esta asociación pois é un traballo intenso, un traballo que se pode ver cunha gran canteira de nenas e nenos, pois tanto en danza como danza tradicional, como en gaita, pandereta e demais, e dende logo pois están creando unha boa canteira de música galega. O grupo Taume, organizador do evento, recupera este festival despois de 2 anos de pandemia. Non nos estamos moi ledos de iso que colaboredes con nos un ano máis para poder levar a cabo este festival. Sobre todo eso, despois destes 2 anos que tivemos de parón, pois temos moitas ganas de volver a retomar todo. A actividade organizada no marco da programación do Xuño da Cultura e das Artes, que promove o Departamento de Cultura, será de balde. En caso de chuvia, o Concello estudará a posibilidade de buscar un recinto pechado para así poder celebrar a actuación.